Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Imos ca información. Hoxe é martes, día 15 do mes de xullo, na radio e na televisión municipal de Cerceda. E ximos a falar de festas que haberán xa na xornada de mañán, mércores e a fin de semana. Tamén falaremos das actividades culturais, deportivas e de informática durante todo este mes se teñen que anotar. Lembramos que poden renovar o DNI en Cerceda. Falaremos tamén do céspede artificial do Roxo, que se renovará en breve, así como outros campos de fútbol, que tamén están executando obras neste momento polo Concello. Falaremos da empresa Gesuga, que vai abonar ao Concello 50.000 euros en concepto por obras e instalacións, por impostos de obras e instalacións. O ICIO, tamén se publicada, eso no xornal A Voz de Galicia. Falaremos deso como a recollida de lixo voluminoso que se fai o último venres de mes, que se aplaza porque o último venres de mes é festivo. E lembramos que a ITV de Maquinaria Agrícola se pode pasar na Silva a partir do 24 e falaremos da segunda quenda do campamento de verán que se está levando a cabo con moitos nenos e nenas tanto en Cerceda como na Silva. Estiveron aquí a semana pasada visitando as instalacións da radio e televisión. Falaremos das viaxes do Inserso, do programa de benestar en balnearios, tamén das axudas para mulleres emprendedoras e empresarias ás que poden acceder. E lembraremosles nos deportes, falaremosles hoxe de billarda, que ten protagonismo claro no noso Concello. En canto tempo, as previsións para a xornada de mañán son de tempo anticiclónico, sol e temperaturas elevadas. Mañán mércores día 16 é a festa do Carmen en Rodís. Mañán mércores 16 a Comisión de Festas formada polo equipo de fútbol do Rodís, Fútbol Club e tamén a Asociación Carballo Jordo preparou para mañán as festas do Carmen en Rodís. Festas que comenzarán a 1 da tarde con misa solemne na honra Virxen do Carmen. Despois actuará o grupo San Martiño de Cerceda e na sesión vermú estará a Orquesta Magos, que tamén estará na verbena para rematar a festa con música local. Organizado, como decimos, polo Rodís Fútbol Club e a Asociación Carballo Jordo, que tamén informa aos veciños que queiran colaborar, que se poñan en contacto coa directiva do equipo de fútbol. Pero lembren, se queren disfrutar, mañán de festa do Carmen en Rodís, mañán mércores día 16 de xullo. E hai máis festas do Carmen na parroquia de Cerceda. Se celebra esta fin de semana 3 días de festexos. As festas grandes da parroquia de Cerceda serán este próximo venres, sábado e domingo. A Comisión de Festas lembran que o programa comeza o venres 18 con dianas e alboradas a partir das 9 da mañán e logo a 1 hai misa solene na honra a Virxen de Fátima. A partir das 2:30 sesión vermú e logo ás 11 pola noite do venres verbena coa orquesta Furia Joven e disco móvil Impacto con DJ Bermúdez. O día seguinte, o sábado día 19, tamén hai dianas e alboradas pola mañán, a 1 hai misa solene na honra Virxen do Carmen e ás 2:30 comeza a sesión vermú co dúo Reflejos. Tamén pola tarde, a partir das 4, a charanga Os Atrevidos fará un pasarrúas. A partir das 11 do sábado, gran verbena coa orquesta Olympus e o dúo Reflejos e tamén haberá DJ. Por último, este domingo día 20 volve a haber dianas alboradas a partir das 9 da mañán e logo hai misa a 1 na honra ao Santísimo Sacramento. Ás 2:30 sesión vermú co dúo Alborada e a partir das 4 xogos e hinchables de balde para nenos. A partir das 11 do domingo hai verbena co grupo Alborada e tamén ás 12 fogos de artificio. Todo, insistimos, preparado xa para a festa do Carmen na parroquia de Cerceda. A Comisión de Festas de Cerceda ten todo xa pechado. Queda pendente a festa do Cochiño para o 26 deste mes de xullo, que será o sábado 26 de xullo no Acevedo.
Decir que durante todo o día van a amenizar o recinto o grupo de música San Martiño de Cerceda, Faíscas da Pontraga e a Charanga Santa Compaña. A partir das 2 xa comenzará a degustación do cochiño, churrasco, pulpo e produtos da cociña galega. O precio da ración é de 14 euros. A venta anticipada está xa aberta ata o 22 deste mes de xullo no viveiro de empresas de Cerceda de 9 de mañán a 9 da noite. Si queren marcar ou pedir parcela, teñen que dirixirse o xoves, día 24, ás 5 da tarde, ali mismo, na zona verde do Acevedo. Pola tarde hai hinchables gratis para nenos a partir das 3:30 ata 7 e a partir das 10 actuarán as orquestas Olympus e La Misión, con tirada de fogos de artificio ás 11 da noite. Cambiamos de tema. Durante todo este mes de xullo está o prazo aberto para anotarse as actividades culturais, deportivas e de informática que leva adiante o Concello de Cerceda. Todo o mes de xullo é o prazo que teñen. Hai actividades de baloncesto, de judo, de ximnasia rítmica, de patinaxe artístico, de pequebaile, de manualidades, tamén de inglés, de cociña infantil, pádel infantil, escola de fútbol e tamén hai pilates, hai yoga, hai clases de costura ou zumba. Incluso tamén informática, lembran, para nenos e informática para adultos. Para anotarse a calquera delas teñen que facelo de xeito presencial no rexistro na planta baixa do Concello en horario de mañán de 9 a 2 ou, se queren, a calquera hora do día a través da sede electrónica en www.cerceda.org. Recordámoslles que se vostede quere renovar o DNI en Cerceda pode facelo. O próximo mércores 30 deste mes de xullo se pode renovar o DNI en Cerceda. Os axentes da Policía Nacional virán cunha unidade móvil para realizar este trámite e tamén para poder, se queren, renovar o pasaporte. Dende xa poden pedir cita nas oficinas xerais do Concello na planta baixa ou na Policía Local, que tamén está na planta baixa da Casa Consistorial. O cupo é de 40 plazas e no momento de reservar a cita informaránlle dos documentos necesarios e tamén dos prezos. Cambiamos de tema para falarlles agora de máis noticias locais, como é a que se publicaba no xornal La Voz de Galicia, donde a empresa Jesuga vai abonar ao Concello 50.000 euros máis en concepto de impostos polas obras e instalacións do ICIO. Os tribunais condenan a empresa cercedense xestora de subprodutos de Galicia, Jesuga, o pago de 50.000 euros a favor do Concello de Cerceda en concepto de impostos sobre construcións, instalacións e obras, o famoso ICIO. Este litixo arrancou como consecuencia da instalación de maquinaria industrial nova nas instalacións que a compañía posee en Cerceda a finais de xaneiro de 2022. O Concello comenzou un procedimento de inspección en concepto tributario de ICIO. Nas súas conclusións, o Concello entendía que toda esa maquinaria adquirida debería tamén estar suxeta ao pago do incremento da cuota tributaria, que son 50.000 euros. Jesuga recurriu pola vía contencioso administrativo, pero perdeu en primeira instancia, recurriu a apelación ante o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, que ratificou o fallo. Jesuga cumpliu no mes de abril 20 anos e o fixo anunciando unha nova inversión de 7,7 millóns de euros, uns fondos que se destinaron á posta en marcha de unha nova planta de coincineración de fariñas cárnicas con 3,2 millóns de euros e na ampliación e mellora da súa ampla frota de camións. Teñen invertiron 4,5 millóns. A compañía está especializada no transporte, selección e tratamento de xeración de subprodutos procedentes de animais mortos. Forma parte desa aposta polo Concello na denominada economía verde que lidera a Sociedade Galega do Medio Ambiente. Jesuga, da que é conselleiro delegado Ramón de Besa, dá emprego a 90 persoas e factura 18.596.000 euros o peche de 2023. A flota total de camións alcanza as 54 unidades. Ca implantación de Jesuga fai agora 20 anos, acabáronse os enterros de animais en Calviva e se puxeron un modelo de traballo baseado na eficiencia técnica e un maior respeto polo medio ambiente. O Concello de Cerceda presta un servizo de recollida de residuos voluminosos
porta a porta que non se poden depositar nos colectores da rúa. A recollida realízase os últimos venres de cada mes. O venres día 25, último venres deste mes, venres 25, correspóndelle, pero por ser festivo, desplázase para o venres 1 de agosto. Deberán depositarse o día anterior á recollida ou, no seu caso, antes das 7 da mañá. Para facer uso deste servicio deben de chamar os teléfonos da empresa concesionaria, que é o 981 69 30 72 ou o teléfono móvil 616 167 131. En canto ao punto limpo, o que poden levar este residuo si queren sin esperar a último venres de mes, está aberto martes e xoves polas mañáns e tamén sábados polas mañáns. A ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar aquí en Cerceda, na Silva, en concreto, no campo da Feira da Silva. Do 24 ao 31 de xullo, no campo da Feira da Silva, se pode pasar a ITV de Maquinaria Agrícola. Estarán polas mañáns de 9 a 1:30, polas tardes de 3 e cuarto a 6, agás o primeiro día que é o 24, só pola mañán, e o último día que é o 31, tamén só pola mañán. Se queren pedir cita previa, poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com. O Concello de Cerceda está levando a cabo os campamentos de verán para nenos e nenas en idade escolar. O Concello de Cerceda está organizando estes campamentos. Xa rematou a primeira das quendas e está agora inmersa na segunda das quendas. Insistimos, se ofertan varias delas. A segunda quenda rematará o 18 de xullo, queda unha terceira quenda do 21 de xullo ao 4 de agosto e unha quinta quenda do 5 de agosto ao 19 de agosto. O horario é de mañán, de luns a venres, e o precio por quenda de 50 euros. Decirlle que, ademais das actividades de xogos, visitas ao parque acuático, manualidades, cociña, pois tamén visitaron a Radio Televisión de Cerceda. Estiveron aquí o pasado venres e tiveron a oportunidade de conversar na radio, en directo, con Marisol Rodríguez. Moitos destes nenos pois poderon pasalo ben, conocer as nosas instalacións, e imos escoitar agora un extracto desas conversas. Brais, gustache a arte, non? Sí, Comentáronme que fixeches un cuadro, non? sí. Sí? Coméntanos un pouquiño, que hai, que podemos ver en ese cuadro, Brais? Unha muller que vai a unha exhibición de patinaxe. Que che comentan as monitoras? Que debuxa moi ben. Que eres moi bo, non? Que queres ser de maior, Brais? Futbolista. Futbolista? Non queres ser dibuixante? Bueno, en un futuro podo ser. Pode ser, pero bueno. E de que equipo eres? Do Depor. Do Depor. Que facedes, ademais de, por exemplo, de pintar, de dibuixar, que facedes en este campamento, que outras cousas facedes? Xogar a xogos. A moitos xogos, non? Sí, e tamén facer manualidades. Bueno, gustache moito, non? Participaches en esa primeira quenda ou tan solo en esta? Tamén participei na primeira quenda. Eu creo que vos, que me vades a explicar, esteu xa outro grupo, de un dibuixo que fixestes, non? No grupo. Como se chama ese dibuixo? Los amiguis. Los amiguis. E por que ese nome? A ver, que o que fixestes en ese dibuixo? Pois calcamos nosas mans e pois fomos salpicando con colores e escribimos nosos nomes. Bueno, Carlota, que máis? Que outros nomes? A ver. Valentina e Antón. Carlota, Valentina e Antón. Fixestes ese dibuixo, pois pintástelo, non? Sí. E que che gusta dibuixar, Gabriela? A mí gustame dibuixar paisajes e algo no que me inspira a ser eu mesma. Ah, pois mira que ben. E facedes moitos dibuixos aquí, non? A ver, eu fixen solo un de momento. De pero momento? Ao mellor hai xente que fai máis dibuxos que outros. Bueno, a ti encántache dibuixar. A mí encántame. En este campamento facedes máis cousas. E unha das cousas que máis che gusta, cal é? Dibuixar ou hai máis cousas que che gustan? Non é facer en sí, é ir Ir, a donde? ao aquapark. Ao Guapar.
Bueno, fostes xa varias veces? Neste campamento, nesta quenda, só fomos unha vez, foi o mércores, e bueno, pois eso. Bueno, esperando ir máis veces, verdade? Sí. Bueno, a ver as monitoras, a ver si deciden levarvos ou non, Claro. Valentina, de onde eres? Son de Cerceda. De Cerceda. E Valentina, a ti tamén che gusta dibuixar? Sí, moito. E que soes dibuixar, a ver? Pois, en sí, paisaxes. Paisaxes. Bueno, e fases eses dibuixos e despois tamén os pintas, non? Sí, Ti tamén participaches en ese dibuixo que fixestes conxuntamente? sí, A ti gustouche o resultado final dese dibuixo? sí, bastante. Bastante. E como decidistes o nome dese dibuixo? Pois, a ver, fixamos un grupo, e puxémoslle los amiguis, e pois pensamos en facer o primeiro cadro, pois, que demostrar o grupo. Ti tamén participaches, non? Sí, Bueno, e que tal? Gustache pintar, dibuixar? Sí. E que máis che gusta facer? os paisaxes. Os paisaxes. Bueno, pois vamos a... Como te chamas? Antón, Antón, de onde eres, Antón? de Cerceda. De Cerceda. E ademais de pintar, que máis che gusta facer? Jugar al fútbol. O fútbol. Ti de que equipo eres, Antón? Del Deportivo. Do Deportivo. A ver, Brais, que chiste vamos a empezar? Nos vas a contar. ¿Cómo se llama un café que sale de la cárcel? Café expreso. Va una galleta por el bosque y dice, soy una galleta, va un cazador y dispara, soy una rosquilla, soy una rosquilla. Una taza le dice a las frutas, oye, pero ¿por qué corréis? Porque viene el coco. Ah, Como se pon un mago despois de comer? Magordito. Un señor vai nun coche para ao policía e dille ao policía, sabes cal é o motivo da parada? E dille o señor, pois como non sepas ti, e vai e dille o policía, dame tu nombre, entonces como me llamo yo? Dille o señor. E dille a policía, e onde vives? E dille o señor, en unha casa pegada al suelo. Unha fresa e un plátano van camiñando por unha horta. E unha lechuga salúdalles. Hola, hola, hola. E as frutas non lle contestan. E a lechuga sigue dicindo hola. E despois vai o plátano e di, pero que saludable es la lechuga. ¿Cuál es el colmo del colmo? Que un cojo vaya corriendo a decirle a un sordo que le diga a un mudo que un ciego le está espiando entre los pelos de un calvo. Cambiamos de tema. Falamos agora das viaxes do Inserso, porque está aberto o plazo para as viaxes do Inserso para inscribirse por primeira vez aqueles que se incorporan e tamén os que xa reciben as cartas nos seus domicilios, os que xa están rexistrados para elixir viaxe. Teñen de prazo para participar nesta temporada ata o día 23 deste mes de xullo. 23 de xullo será o último día. En calquera caso, se queren que lle axuden a tramitalo ou directamente obter máis información, poden dirixirse aos servicios sociais da Casa do Concello. Están na terceira planta da Casa Consistorial, presencialmente polas mañáns, ou poden chamar por teléfono o 981 68 60 68 e pedir cita acudindo tamén pola mañá. E tamén a Xunta de Galicia convocou o programa de benestar en balnearios, tamén para a xente maior, e que ten o prazo aberto para inscribirse no programa de benestar en balnearios ata a xornada de, en este caso, de mañán. Mañán sería o último día, 16 de xullo, e o último día para inscribirse no programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia, en estadías de 10 días en réximen de pensión completa en balnearios, en 15 balnearios que poden escoller de Galicia. Comenzarían xa dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro, pero lembren que mañán é o último día para poder solicitar participar no programa de benestar en balnearios. Si queren, poden pedir tamén máis información nos servicios sociais no 981 68 60 68.
Falamos agora de axudas e subvencións. A Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade da Xunta de Galicia convoca un novo programa chamado EMEGA, de fomento de emprendemento femenino. As mulleres emprendedoras poden cursar as súas solicitudes ata o próximo 14 de agosto. O programa EMEGA comprende axudas dirixidas a apoiar a posta en marcha, a mellora e activación de iniciativas empresariais constituídas por mulleres, tamén medidas para favorecer a conciliación da vida persoal, familiar e laboral. Hai 4 líneas que integran o programa. A primeira liña é Emerxe, con incentivos para a posta en marcha de novas empresas e a creación de emprego estable por conta propia e allea ata 22.000 euros. A liña Impulsa, para favorecer a reactivación e consolidación de proxectos empresariais ata 17.000 euros de axuda. A liña Innova, para poñer o foco no apoio a iniciativas empresariais con carácter innovador, con contido científico e de base tecnolóxica ata 42.000 euros. E a liña Concilia, complementaria cas 3 anteriores, para axudar tanto as mulleres promotoras como as traballadoras a seu cargo na conciliación. Para resultar beneficiarias do programa EMEGA, as mulleres emprendedoras deben liderar unha microempresa ou pequena empresa válidamente constituída e domiciliada en Galicia. Se queren ter máis información na web da Xunta ou no Concello de Cerceda, na Oficina de Promoción e Emprego que dirixe Belén Viqueira. Tamén lle recordamos que a partir do vindeiro 28 de xullo a Xunta pon en marcha o Bono Peixe, que se pode descargar, o Bono Peixe que permite acceder a un desconto do 25% das compras de peixe ata un máximo de 5 euros semanais. O obxectivo é incentivar o consumo do pescado e marisco fresco galego, produtos que son sinónimo de excelencia e calidade por todo o mundo. Hoxe en Cantos Deportes imos a falarlles de billarda, ese deporte que se leva a cabo en toda Galicia e comenzou pois por unha tradición de un deporte típicamente galego e que se estendeu por a nosa zona e logo xa por toda Galicia. Nos temos aquí o noso propio club, en este caso decirlles que este sábado día 19, ás 5 da tarde, se disputa na Coruña, no antigo campo da Leima, o Campeonato de Seleccións Norte e Sur de Galicia, donde vamos a ter 4 representantes de Cerceda do clube. Lembren que o clube de Cerceda son os cochiqueiros que pertencen á Liga Atlántica de Billarda e vamos a ter 4 representantes na selección do grupo norte nese campeonato galego. Son Abel Regueiro, Verdillo, Viqueira e Irene. O campeonato pode verse tamén, se o queren, pola TVG2 a través da súa web en internet. Cochiqueiros da Billarda ten xa unha historia brillante na Liga do Noroeste, incluso se proclamaron campeóns o pasado ano, na temporada 23-24, certo que pasou momentos de penuria, escaseza de recursos, tiñan poucos, en este caso os participantes, chegou a tocar fondo na temporada 2017-2018 con só 4 integrantes, pero logo foi retomando e a día de hoxe, a partir xa do ano 2021-2022, desa temporada, se consolidaron de novo e tendo xa moitísimos máis participantes. Se confeccionou un equipo con maior número de xogadores de nenos e nenos que en este caso apostan xa e reafirman a aposta de futuro. Pero a Billarda, este deporte, vai a celebrar este sábado o Campeonato de Seleccións Galegas entre Norte e Sur, a partir das 5 no campo de Leima, e o equipo cercedense vai a ter 4 representantes na selección, que lembren, como dixemos antes, Abel, Verdillo, Viqueira e Irene. Moita sorte. Xa rematamos co tempo. Mañán influencia anticiclónica sobre toda Galicia. Con esta situación agardamos que haxa ceus prácticamente despexados, soleados en toda Galicia. Pola noite pode haber unha brétema costeira no litoral atlántico. As temperaturas van a experimentar outro ascenso e os ventos soprarán de nordés frouxos en xeral, poden ser moderados no litoral noroeste.
Co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio, donde está Tomás Ramos, na televisión está Manuel Irís, en redacción que nos falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.